Elixir a cor, a tipografía ou os modos de financiamento son algúns dos coñecementos necesarios para a edición dun libro, unha formación que os lucenses que o desexen poderán obter no curso de Novas Tendencias de Edición Literaria. Unha formación moi orientada ao deseño editorial. O que queremos é traer un pouco unha formación máis práctica e achegada á verdadeira realidade de como se fabrica un libro. O curso, impartido pola Fundación Uxío Novoneira en colaboración coa Deputación de Lugo, contará coa intervención de referentes no sector editorial. O que queremos é traer á provincia unha formación actualizada nas tendencias de edición literaria de vanguarda, con formación técnica e contando ademais coa experiencia dos profesionais do sector de maior relevancia do país. A actividade que dará comezo o 6 de abril impartirase todas as fin de semanas até o 5 de maio, un curso que ocupa un baleiro na formación en Galicia. No 2007 todo o sector recibiu así un grave varapalo, o sector editorial, especialmente de edición literaria, porque os cursos, os másters que se desenvolvían tanto nas cidades de Vigo como de Santiago desapareceron. O sector editorial demanda cada vez máis unha formación especializada a nivel galego no eido editorial. Agora queremos volver a ocupar ese espazo ofertando un curso de formación de edición, iso sí, adaptado aos novos tempos. 20 persoas poderán aprender a través deste curso sobre edición literaria, que abre o prazo de matrícula o 6 de marzo a través do correo electrónico info@uxionovoneira.com. Unha oportunidade para abrir unha nova venta laboral.